E na miña cueva, no taller, empezando a facer unha diana de 2D. E aquí é onde teño o resto dos trastos necesarios para poder practicar a caza con arco, o meu carcaj de raposiño, donde van metidas as flechas. Para poder usar e ter un arco é necesario ter unha licencia federativa, e para cazar é indispensable ter licencia de caza con arco, AB1, e seguro federativo. Collemos a documentación, collemos os trastos e vos levo a que miredes como se fan estas cousas. Bueno, pois como aquí non se pode tirar, que esta é unha cousa que hai que facer no monte, vamos agora hasta Reboreda. Temos aquí un terreno aquí de meus pais, donde temos guardado o material. Bueno, estamos chegando. Aquí está meu irmán, este Ángel. Aquí temos os bichos. Aquí ven a mascota. Que fea, ahora a moda de deixar os vietnamitas abandonados no monte, e a recollemos. Temos unha oca aí, aniñadiña. Aquí teño unha bretona e 2 beagle, e este é Paul, que pasou bonito. Vamos a coller os bichos. Son de un composto que cando clavan as flechas, logo ao quitalas, volve a cerrarse o burato. O oso, dame oso, que está aí estorbando. Vamos a poñerlle a cabeciña ao señor oso. E rematamos con os amigo teixugo, especie galega protegida. E vamos alá. Pero antes vamos a botar de marchar, vamos a botar de comer aí as galiñas un pouquiño. Vamos a botar. Aquí ven a nosa amiga tamén, mira. A primavera a sangre altera. A nosa xa temos a sangre alterada todo o ano. Bueno, pois xa estamos aquí no campo de fútbol de aquí de Moscoso. É un campo cerrado que nos permite ter unha zona donde tirar. Vamos a preparar as figuras para un recorrido de bosque e un recorrido de caza. Estamos a colocar as piquetas para colocar os bichos para o recorrido de caza. Hai que buscar unha zona de seguridade, por si sale a flecha rebotada. Xa temos colocado un oso, un creveco, unha cabra, un macho montés e un muflón. Todo o mundo conoce maiormente o que é o tiro de sala olímpico. Nós escapamos deso. Nós somos un club que xa foi orientado cando se fixo a actividades exclusivamente ao aire libre. Un recorrido de caza, o que se trata é de buscar unhas situacións, diríamos, que se pode encontrar un cazador cando vai ao monte. Difícil que se topa así tantos bichos. Con esta é a última, e xa temos preparada a proposta de caza maior. O que participa ten un tempo determinado para tirarlle o que nos llevamos a dicir. E desde aquí, seleccionar os animales os cuales sí que lle pode tirar sin pasarse de tempo. Deixámoslo xa que nos vamos para comer, que dentro un pouquiño veñen a tirar. Bueno, xa estamos de volta e vimos coa equipación toda para poder tirar unhas flechas. Este é o típico traxe de francotirador, pois é a parte interior de nylon e leva unhas costuras de fíos de colores. O vou a poñer e así mirades como queda no campo. Isto é para caza práctica. Temos os guantes, este é o verdugo. Si te agachas en un sitio ao lado dunhas ramas, quedas protegido, che permite irte ocultando, vas facendo o teu xogo en busca da presa para conseguir poñela a tiro. Moitas veces é unha femia que sabes que non lle vas a tirar, pero xogas ese ratiño de dicir, bueno, vou a chegar ao lado túa, e chegar a telo aí a 10 metros, e sabes que o tes aí ao lado, e el non te mira. Ese é o bonito, é o disfrute. E aquí temos un arco tradicional, un recurvo. Esta é unha flecha das que lle chaman emplumado flu-flu, se usa para caza ao vuelo. Vamos a chegar ao muflón, que está a uns 40-50 metros tranquilamente. Darlle sería algo máis que difícil. E aquí chega Irach, Loli, a miña muller, e
e a miña filla. Veña, pasando para a montar o equipo. Hola, como decía Jaime, yo soy Irache, fui campeona gallega en tradicional y ahora me cambié y este es mi arco de poleas. Normalmente el material todo, donde hay más material y más donde elegir es en Estados Unidos. Empecé porque empezó mi pareja tirando con arco y fui a ver y la verdad no me pude resistir de estar allí quieta. Nos ponemos el protector por si acaso, te das con la cuerda, duele un montón. Lo normal antes de empezar, que muchas veces no se suele hacer, muchos no lo hacemos, es calentar un poco, estirar los brazos, los músculos, calentar bien para poder luego no tener lesiones. Bueno, aquí están outros componentes tamén de aquí da banda. Miguel, Roberto e Fernando. Vos tirades desde aquí ao Rebeco. Os nenos e os tradicionales non tiran desde o mismo sitio que os poleas. Teñen menos precisión, menos forza. Ahora vamos a mirar las flechas, a ver qué hemos hecho. Y hacer el recuento de puntuaciones. Ya te da la sensación, si ya lo tienes más o menos, ya sabes cómo has soltado o cómo lo has hecho más o menos. Un 8 e un 8, teño 16 puntos. Yo tengo un 10 y un 8, tengo 18 puntos. Un 8 y un 6. 14. Vale, ganó Irache. Propuesta de caza mayor, 45 segundos desde esta zona. Ao chegar aquí vos conto. Roberto, primeiro. Tiempo. 55 segundos. ¿Cuánto sería, Jaime? 10, 20, 33 puntos. Sácale Por el tiempo. 10 puntos. O sea, 23 puntos. Siempre al aire libre, pues bastante mejor, sí. Depende un poco también del tiempo y tal, pero bueno. Gracias, Jaime. Pero bueno, sí, bastante bien. Y ahora le tocará a otro después, pues habrá que comparar puntuaciones y a ver. Bueno, andamos aquí un poco a pasar el rato, pero al mismo tiempo pues también coger práctica y un poco competir entre nosotros, digamos, ¿no? 37. 3-7. Menos o 5 de... Fernando, le toca, caballero. Fernando tira con arco tradicional, zurdo, importante. Hai arcos diestros e zurdos. E Fernando ten un arco tradicional zurdo. Iso é unha penalización porque, aínda que non lle deu, si lle tirou ao raposo. E o raposo é unha especie de caza menor. O tirar a unha especie a que non se debe serían menos 10 puntos. Cantos puntos? 14 puntos, moi ben. Miguel. Tiempo. ¿Cuánto llevo? 46 segundos. Ah, me pasé uno. A recoller flechas. 8 puntos. 8 otra vez. Y en total 24. En este pequeno entrenamento ganou aí o amigo Ángel. Seguimos, vamos indo cambiando para outra modalidade, vamos a tirar ahora no outro lado. E elas van a vir para aquí e nos seguimos no recorrido. Vamos para lá. Pois aproveitando o tempo, cando vos veña ben, virvos por Moscoso, e aquí tiraremos un pouquiño co arco.